E Lara sentía como se o seu cerebro estivese envolto nunha espesa néboa. Cada tarefa no traballo parecía máis difícil, e recordar cousas era unha loita. Probara bebidas azucradas e noites sen dormir, esperando unha solución rápida. Pero a súa mente seguía sentíndose lenta e cansa, mesmo despois de moito esforzo. Gustaríame que houbese unha forma natural de pensar con máis claridade, suspirou ao seu amigo, Leo. Realmente anhelaba a nitidez mental e a paz. Leo, sempre ansioso por axudar, suxeriu, a miña avoa Anya sabe todo sobre a vida natural. Quizais ela poida axudarche a mellorar a función cerebral de forma natural. Visitaron a avoa Anya no seu fermoso horto comunitario. Era un lugar cheo de cores e aromas frescos, un verdadeiro oasis. A luz do sol filtrábase polas follas, creando unha atmosfera tranquila e acolledora. A avoa Anya sorriu calidamente, os seus ollos cheos de sabedoría. O teu cerebro é como un xardín delicado, querida, dixo suavemente. Necesita o cuidado e a atención adecuados para florecer de verdade. To quero pensar mellor, sentirme menos estresada, confesou Lara a sabia anciá. A súa voz tiña un toque de desesperación. Anya sentiu amablemente, comprendendo a situación de Lara. Moitos hábitos sinxelos poden axudarlle a lograr esa claridade e foco internos. Primeiro, o movemento suave e vital, explicou Anya. Un paseo pola natureza, respirando profundamente, calma a túa mente. É como darlle ao teu cerebro aire fresco para respirar. Despois, a comida. Non só calquera comida, senón comida que potencia o cerebro, exclamou con entusiasmo. Pensa en froitas do bosque de cores, vexetais de folla verde e froitos secos crocantes para a enerxía diaria. Estes son como pequenos superheróis para as túas células cerebrais, protexéndoas e manténdoas fortes. Destacou o poder da nutrición a base de plantas. Explicou que as froitas do bosque, por exemplo, teñen poderes especiais para protexer as células cerebrais do dano. O AS verdes axudan a manter a memoria nítida e os pensamentos claros. Non esquezas auga, engadiu Anya cun brillo nos ollos. Manterse hidratado é absolutamente clave para que o teu cerebro funcione ben e de forma eficiente. Lara escoitou atentamente, sentindo un brillo de esperanza que non sentira en semanas. Anya tamén falou sobre o descanso, un ingrediente crucial para unha mente agda. O teu cerebro traballa duro todo o día, explicou Anya pacientemente. Necesita un bo sono reparador para limparse e prepararse para mañá, como recargar unha batería. Tamén mencionou a mindfulness como unha ferramenta poderosa. Tomar uns momentos de tranquilidade cada día, só centrándose na túa respiración, pode facer que o teu cerebro sexa máis forte e máis pacífico. Como unhas pequenas e refrescantes vacacións para a túa mente, permitíndolle reiniciarse e volver a enfocarse, concluiu Anya. Lara sentiuse verdadeiramente inspirada. Nas semanas seguintes, Lara comezou a cambiar a súa rutina cunha determinación renovada. Camiñaba polo parque durante a súa pausa para o xantar, gozando do aire fresco. Paquetaba ensaladas con espinacas e noces para o traballo, cambiando os seus aperitivos azucrados por un puñado de arandos e outras froitas. Incluso probou exercicios de respiración sinxelos antes de deitarse. Asegrarse de dormir o suficiente converteuse nunha prioridade, e sentiu os efectos positivos case de inmediato. Leo a miúdo uníase a ela nas camiñadas, observando a transformación de Lara cun sorriso. Viu como se volvía máis enfocada, menos estresada e en xeral máis feliz, un forte contraste co seu estado anterior de sobrecarga. Lentamente, Lara notou unha gran diferenza na súa vida diaria. A persistente néboa no seu cerebro comezou a disiparse, substituída por unha claridade e nitidez notables. Podería concentrarse mellor no traballo, recordar detalles con facilidade e completar tarefas de forma eficiente. Os seus niveis de estrés baixaron significativamente, e sentiuse máis feliz e enérxica que nunca. A súa enerxía radiante era verdadeiramente contaxiosa, inspirando a outros ao seu redor. Lara compartiu os seus novos hábitos con amigos e familiares, converténdose nun exemplo de como a mellora natural da función cerebral pode transformar a vida enteira dunha persoa. Ela foi un testemunho da sabedoría natural. Esta historia móstranos que o verdadeiro poder cerebral provén de opcións sinxelas e naturais que facemos todos os días. Ao nutrir as nosas mentes con alimentos saudables, movemento suave e momentos de paz, desbloqueamos o noso máximo potencial e vivimos unha vida máis vibrante. Subscríbete a Galicia Andrepo para máis historias inspiradoras e consellos para vivir a túa mellor vida. Goustache este vídeo se te axudou e comenta abaixo co teu consello favorito para potenciar o cerebro.